está para competir. Aquí vendía que outra cousa. Que vende la muñeca. Non son menos que elas, non sabes tamén, Está cheo a rebosar. Os 96,50, que era o que me daba toda lista, primo. 44 euros. Triunfo, eu creo que fui un triunfo. A moi esperada festa do patrón. Ese día teredes a oportunidade de ver os vosos seres queridos, pero será unha xornada na que vos poñeredes a festa, a comida e a diversión. Sexta semana en 1906. Comeza un novo día con boas noticias. As familias descobren que hai novos habitantes que acabaron de chegar ás casas. Estimada familia, os peñares deben limpiar as cortes e a cociña. Eso quer decir que temos socia. Tedes que ir pensando na festa do patrón. A comida de paredes ten que ser conxunta. Cos de arriba. No, cos de algo. No, eu non... É consulta, di. Claro, sí. Conxunta, as dous familias, Pero os... Sara e Margarita deseñarán un menú que debe estar formado por receitas típicas da época e constar dun mínimo de 5 platos e 4 postres. 1906. Morga. Mi madre querida, 4... Bueno, xa me perdí. 5 postres, 4 platos... Si, nos comemos ascuas, non, pero estes non ven a comer, Pero é fácil, non hai pratos suficientes, hai que lavalos de cada vez xa. Cómese por turnos. E despois, oi, tampouco hai por que fazer o prato moi grande. 4 postres. Si, sabes o que... Ponse unha cereixa. José e Carlos organizarán as mesas e a disposición dos convidados, ademais de preparar, se así o queren, algo de decoración para a festa. Nos daremos cadeiras, pratos... En todo caso, que ningunha familia descolla as tarefas domésticas diarias e o cuidado dos animales. Se non, as penalizacións serán serias e duras como nunca foron. Isto non o pode. Ánimo. Pero hai que elegir cantos 5 platos. As familias empezan a pensar no menú que servirán na festa do patrón. En 1906 esta era a festa máis importante do ano e por unha vez facíase unha comida abundante sen reparar nos gastos nin nos esforzos. Como hai que falalo con Margarita? É que un churrasquiño non era así. Non hai churrasquiño. Non. Filetes... Cando salamos. Ten que ser comida de 1906, Marqués. Eso non é comida de 1906. Non existían filetes en 1906. É igual, o churrasco dá moito rollo. Preparar a festa do patrón levaralles moito traballo, pero os concursantes non poden descuidar as outras tarefas. Os González terminan de construir un recinto exterior para a porca. A porca salta. Se fai igual que facía na corte, vai saltar. Vai estar saltando continuamente. A ver, probaremos así. Cando estea listo a poñela aquí, e se funciona ben, se non, pois a verás. Levámoslo porco polar. Carlos tamén decide sacar a súa porca ao exterior. E de novo vai aparecer o espírito competitivo entre as familias. Vente, ahora vamos. Vamos, a ver. A porca dos Peña é moi tranquila e compórtase case como un can. Vamos. Vamos. Hola. Carlos mete no cercado e todo parece normal. Pero os González veno doutra maneira. Toma. Quería vos comentar unha cousa así que pasou. Bueno, baixou Alicia e xusto estábamos comentando de, bueno, hoxe xa con meter a porca dentro e tal, xa está.
E bueno, pasaron a típica. O que pasa sempre que falamos algo está diante alguén deles, de se imos facer algo, o que vai a ser. Como non, Carlos sacou a súa porca e a media hora estaba ali fora a porca no coche da fora. Creo que lle falta un pouco de personalidade, de saber o que quere, non sei, ou de ir por diante tamén, sigo pensando. En plan, decir, pois eu teña a porca antes fora, pois que feliz eres. Pero bueno, a ver se resiste, imola sacar hoxe, para ver se aguanta, e se aguanta xa teremos aí daqui ao final do programa. Se a porca dos Peña é moi mansa, a dos González é indomable. Tiveron que reforzar o cortello e poñerlle numerosos ferrollos para que non fuxira. E agora van intentar levala para fora. A ver, imos poñela aquí dentro primeiro a ver que lle gusta máis. Se a parir, joder, mira, cuidado, Esta non quere nada. A ver, pues valle pola berza, valle polas berzas. Proba ca fariña. Só probei. E nada. Non va a botarle salvado, vou a cerrar un momento. Os rapaces sacan a porca como se fose un preso perigoso. Non estou seguro. Parece que se avería para fora. E empeza o espectáculo. Anda aí, vai atrás. Espera, vai cair. Mira, olha. Al entraches, non quería... ¡Ah, que asco da! ¡Que se ofendido! ¡De que a vos más! Bota do canal, vale. A ver, ¿qué comer? A ver, abre ya y a dar. Vamos. Se os González teñen dificultades coa porca, os Peña teñen outro problema moito peor, as moscas. Esta das moscas debíamos de buscarlle unha solución. É un problema moi serio, porque é un problema que te estresa moito. É un problema que te estresa moito porque xa é arriba, abaixo, non todos os lados. Máximo na cociña. Ante o aumento das moscas, Enrique, o veterinario do programa, visita a casa dos Peña xunto ás cámaras. E o que descobre é isto. O programa envíalles unha carta urxente. Hola familias, como sabedes, Enrique visitou as casas de 1906, revisou o estado dos animais e a verdade é que o informe que nos pasou é francamente alarmante. A cuadra dos Peñares está gravemente sucia, a cociña dos Peñares está chea de restos de comida de toda a semana. Sí, o que supón un posible problema de higiene, sobre todo a maneira máis rápida de atraer as moscas. Isto favorece que haxa tantas como hai. A vaca dos Peñares está moi sucia e hai que lavalas. Ademais, é urxente limpiar as ubres, os bebedeiros moi sucios e a agua sen renovar. É imprescindible, por tanto, que os Peñares fagan un concienciudo traballo de limpieza. Recordade que, se necesitades axuda, teñades un acordo con un xornaleiro. En canto aos González lema, aínda que teñan os animais en condicións de higiene aceptables, deben corrixir os horarios de comida e de muxido da vaca. Non se pode permitir que unha vaca estea sen alimentar e sen muxir a 1 da tarde. Para estes animais é moi importante manter os costumes e as rutinas. Atentamente o programa. E cando estuvo a unha... Onte, cando marchamos pa feira, díxenllo eu a Enrique. Non se muxir. Díxenlle, tuvemos que muxila casi 2 horas antes. Boteille comida na corte. Xa, pero cando el veu, miroulle o ubre e tiña leite, pero é que é normal. Tuvemos que muxila casi 2 horas antes, para marchar pa feira. E aí desasústase, claro que se desasusta. Pero non é culpa nosa. Muxindo cada 12 horas, como dixeron todos os días. Menos esa excepción dese día. Vale, a vaca do Peñasar está moi sucia, de ayer e de anteayer que estuve mal, pero sempre estuveron limpias,
Enrique que non se pase dos pueblos, que non é pa tanto. Aquí ponnos como a parir a querer con a burra, e non é iso, porque non se pode xulgar o traballo dun mes por un día. Agora o tempo xa cambiou, dende hai 20 días pa aquí, que a vaca, eu non me parece normal ás 9, ni no 2006, cando acabes ni tinta ningún lado, que a vaca ás 8 da mañán a leve nadie pa fora, eu ás 7. Isto parece má normal completamente. Eu non ando co ganado todos os días, pero non creo que ningún ganadeiro que teña animales o saque cando abro o día pa fora. Eu digo que neste caso, Enrique, é moi injusto, porque hai que valorar que temos as cuadras, a cociña e o pasillo e todo xunto. Eu paseime o fin de semana facendo cousas para a feira. Entonces, si estaba sucia... restos de comida de toda a semana. Espera, que vou con eso. Si estaba sucia a cociña de restos de madeira, de eso, estou de acuerdo. Pero ese día, por esa circunstancia, e se non podes non mirar, tuvemos, o único resto que non houve de tuvemos. comida foi a fuente que quedou do lunes para martes de lechuga. O único resto, que non me fastidien, porque eu mañana lavamos todo para que non veñan as moscas. Entonces, por un día que me dixa que as vacas están sucias, non yo consinto, nin a él, nin a nadie, porque neste mes tuveron limpias. Non tuveron un resto de bosta encima delas. Estou cansado de cepillalas, de limpiar a corte, de facerlle todo. Por un día que chegara que ten algo sucias, porque por esta circunstancia tuve nas que ter abandonadas, non yo consinto a él, porque é unha mentira. E non se pode dicir que as moscas son por culpa do resto da comida, porque é outra mentira. A mí esta carta pareceme moi insultante. Vamos limpiar os restos de comida de toda a semana. Hola. Ai, viña a comentar a carta, pero quedou-me abaixo. A carta está do veterinario. Que temos as cuadras sucias. Bueno, flipante. Pois vexo totalmente xusta, non sei no caso dos Peñares, pero no noso caso sí. Porque, bueno, pode que descuidáramos a veces a atención no muxido da vaca e a muxiramos algo máis tarde do normal. Despois, temos restos de comida de toda a semana. Ala, me parto. Pero ás veces, como comprenderedes, estamos a moitas cousas e non podemos desempeñar todo na hora que queremos. Home, non me jodas tímido ahora, perdón por estas expresións, pero estou moi cabreada de Dios. Ala, xa dixen o que tiña que dicir. A pesar das protestas, os Peña teñen que poñerse a limpar a casa e as cortes dos animais. Xa está ben, Cos González non houbo queixa porque teñen os animais bastante limpos. Aínda así, aproveitan para cepillar a vaca e fano cun cariño case excesivo. Joder, se está pasando de luz. Dame de unha de peixe. A uña tamén, vamos a palicura. O meu rabo dá un pouco de asco. É mellor rabo. Dalle aí forte. Non nos nota, cepillo de plástico. Buah, pero peinache yo ollo do cu, dame. Que asco, te ha rayado medio. Te va a rayar o pelo, ya no. Carlos segue cos traballos de limpeza e está de moi mal humor. Ademais, ve como os González, que xa acabaron as tarefas, tiveron tempo de facer un curioso invento, unha ducha con tecnoloxía de 1906. E a cacharreta... non me fai falta. Bueno, terei que me duchar, entón. Está o sabrón aí, Xa podía facer un pouco máis de xollo. Hai algún que sabe dirse en silencio. Que, a ver quen inventou a ducha como esta. No 1906. As cámaras soben ao piso de arriba da casa dos González e descobren o mecanismo secreto da ducha.
Que bo, As dificultades para vivir en 1906 agudizan o inxenio. Que guapo. Mentres na casa dos González reina o bo humor, na dos Peñas sucede todo ao contrario. Enrique, o veterinario do programa, failles unha visita e atópase cun Carlos moi enfadado. A ver, Carlos. O primeiro día... Non teño nada que decir, xa deixaste todo, xa... No, pero bueno, Non teño nada que decir, non, nada. eu creo que podemos falar un pouquinho, non? No. Non te parece... No. Leíches o que dixemos? Sí. Que te parece? Pareceme todo unha tontería, pero non. En que sentido te parece unha tontería? Me parece unha tontería no sentido de que me dis que están sucias, vale. Pode ser que onte Antonto tuveran sucias, as vacas. Pero no mes que levo aquí non tuveran sucias, Bueno, o cortello que te parece como estaba onte? O sea, da vaca? Sí. Pois pode ser que xa che digo, é cuestión de 1 ou 2 días. Eu onte cando cheguei chamáronme porque tiñes un problema grave en mosca. Cando cheguei o primeiro que atopei entrei na corte dos animais estaba feito un desastre, simplemente estaba feito un desastre. Por tanto, a noite ali. Eso a mí pareceme que non é de toda a noite. Vamos, pareceme... É igual, pode ser que tuveran varios 2 días mal. Bien. Descuidadas nese tempo. Entón, E agora verlle bosta, non? Sí. Verlle, non? Pois Sí. esta é todos os días, porque hasta hoxe, hasta nun mes que levan aquí, nunca tuveron unha chisca. Eu levo... Creo que levo unos cantos anos traballando cos animais. E bicho llevas cando este mes? Déixame falar. Levo moitos anos traballando co gando, e sei cando a bosta é un día e cando é de varios días. Este é de cantos días, certo? Home, pois esa bosta, por exemplo, o máis seguro que se sasa de unha semana. 2 semanas, non? Sí, eu te digo que sí. Home, eu me digo que non, que indas te pillei o viernes aquí. Pois a mí pareceme de unha semana. Pues, mira, como non temos nada que pero falar. bueno. A ver cando sabes de esta... comida de toda a semana é unha mentira como a casa. Eu estou referindo no, aí hai o que tedes que ter Nada, non vos podedes queixar de que non hai estamos de moito. acordo, tío máis xa está, non temos nada que Sí, discutir. pero bueno, eu agora quero falar eu tamén, non? Creo que teño dereito a falar. Non, xa falaches bastante na carta. No, eu non he falado, Na carta xa falaches escribí bastante. na carta, pero ahora quero Vale, que o entendades. No, Non vos porque podedes non. queixar de que hai moscas dentro da casa. Desde o Tens que momento, ter en conta que temos a cuadra e a cociña xusto de lado. Eso pasa en moitas casas no medio Escoita, rural, non, non solamente espera, na túa espera. casa. Tedes unos horarios, eu creo que tedes tempo para facer de todo. Sí, vale. E se temos fiebre, se estamos con diarreas, se estamos con dolores de todo o corpo, se estamos con tal, entonces o que tendremos que facer, e eu digo ao programa, o que tendremos que facer é que tan pronto teñamos unha merdiña dun dolor de cabeza, ir ao médico directamente. Porque o meu fallo foi estar o fin de semana aquí con fiebre, con diarreas e con dolor de todo o corpo, e estar aquí metido e aguantando. Eso foi o meu fallo. Ahora ven isto e di, no, pois estes 2 días ou 3 que levas, porque levo desde o sábado, e hoxe é miércoles. No, pois parece. Pois eu creo que Bueno, pois xa está, non temos nada que falar. Podo che facer unha pregunta? No, la Alicia, non lle fagas. No, escoita, déxeme falar a mí. No, pois dime a mí primeiro que vas falar. Cando chegou, deu a bandexa da lechuga... O único que veo é unha ensaladera, que tomamos moito chou para facer os pans e todo. O único que había era unha ensaladera de que comer unha ensalada o pola noite foi o único que quedou de resto de comida. Bueno. Da noite para a mañán, lavámonos pola mañán e máis miña nai. E ayer non marchamos para a feira, ayer marchamos para a feira sin desayunar por falta de tempo. E claro, que tens que mirar todo. Non mira, soltar unha parrafada dunha carta aí, insultante, unha carta totalmente insultante, porque as vacas nun mes estuveron ben coidadas. É porque 2 días ou 3 me descoidaron un pouco na limpieza. Comer, comeron, que é máis importante, a limpieza ou a comerda? As dúas cousas. Vale, pero que máis importante? Que máis? É preferible que tuveran limpias e sin comer? É o mesmo, da igual. Vale, pois entonces a próxima vez terán limpias. Igual non me dou tempo de darlle de comer.
Home, a mí me parece que a erva tedes aí a 20 metros e me parece que tampouco Vale. é complicado darle de comer. Vale. Sí, mira, eu que só te pido é que seas objetivo, é que digas, Estou sendo objetivo. que digas, no, porque é objetivo de 2 días, non é objetivo dun mes inteiro. Volvo a repetirse que a Porque non carne está- está feita dos xoves. Vale, pois entón a ver que estaba onde estaban sucias as vacas os xoves. Tiveste Esa é unha dous mentira, cartas. entón, se a carta está feita dos xoves, entón é totalmente mentira xa. Bueno, pues Entonces nada, entonces terá o programa outros intereses, ou o que sea. Nada, venga, en fin. Bueno, pues nada. Vou limpiar a comida da semana pasada. Despois de ver a disputa na casa dos veciños, os González acoden ás cámaras diario. Pensan que por fin se está a descubrir o verdadeiro Carlos. Carlos non é como parece. Iso é o único que vos quero dicir. Non é como parece. Está sempre xogándoa. Ele está sempre actuando para a cámara e facendo o paripe. E bueno, estos son cousas que deberían de quedar entre vos e min, porque eu non é que lle teña medo, pero tampouco teño por que me enfrentar a ele, porque el, cando tal vais á bruta e ao besta tamén. Eu se cabreou, se cabrearía o que queira, pero eu estou de medio de testigo de que eso, de que ten feito unha merda, que os animales así tamén os cuido de rápido, e desembostrá, como as teño 4 vacas, non lle limpo esterco, meto ali de comer, bum, echolle a cazolada de fariña e pienso, que corta a erva San Pedro e adiós. Ala, viva la Pepa, así tamén cuidou. Bueno, traedeme 3 vacas, que as cuido eu, ó. O que dixo Enrique é verdad. Nós se nos dedicamos a darlle pienso e a non cambiarlle a auga e a pasar de moitas cousas, tamén terían enfermas e moitos outros problemas. Pero gracias a Dios, pois aí está aínda José, que é un repugnante cos animales, porque ele xa se pasa, pois como está aí, e nós estamos aquí, estamos todos juntos, os animales non enferman, nin Enrique ve latas verdes, sabe non cambialas en 15 días, nin moitas outras cousas. Bueno, pois por primeira vez estou de acordo totalmente cos outros membros da miña familia e quero volver a recalcar algúns temas do que eles falaron. Tiña e ten os cartos que lle dá gana, por moito que lle fora mala feira, e por moitas outras cousas que fixera diante da cámara, porque lle gusta moito ir de bo, que non é nin de sombra. Entón, pois, oi, vos, a valoración e a última palabra la ter vos, con toda a prepotencia, non teño nada que decirvos, pero e non é con ánimo de rencores tampouco, pero non vos deixedes enganar, Estas 2 semanas que quedan, 2 semanas e media que quedan, terei que aguantar porque non me queda outro remedio, pero non sei que carallo facemos aquí cando xa está todo cantado, xa estuvo todo cantado desde o primeiro. E xa, antes de entrar aquí, xa tiñades todo planeado e xa tiñades planeado quen iba a ganar e como iba a ser e todo. Así que, bueno, eu a poucas ganas que tiña de estar aquí acábanseme de pasar todas hoxe. Este é para festa, pero pagado eu. Quedamos en que se pagaba a medias, ímolas pagar a medias. Nos dixemos que pagábamos a mitad hasta, pero estou explicando as cousas. O que quise decir non foi, de hecho non sei. Non dixes que pasa el pan, que pasa el pan é porque quer. A mí fixa matar ben que eu son o máis patillo de todos. Está poñendo a orella, xa, ves como un bescuito. Eso quere decir que non estabas dicindo nada vos de mí. Mete la manga así toda por dentro, por aquí. Levántate. Sí, ahora estoy vestida. Estou moi cabreada con vos. Moi cabreada.